administración, sea dame igual, do partido que sea, cualquiera persona de vos que vayades a un concello, teñáis un problema, vayes a preguntar, dirán vos, pois é sí ou é non. Esta xente non responde a nada. Silencio administrativo. Creo que están incumplindo a lei. Penso, porque sea así, sea non, deben respondernos. Vale. Máis datos. Hasta o 2023 tiñamos 947 casos. Que sepáis que no 2024 houve 94 casos máis a maiores. E vamos increcendo no 25 tamén, que os sepáis. Entón, aquí o que nos queda é pedir a dimisión do director de distrito, Alberto Pedera, porque xa que está posto e a dedo e non fai o seu traballo, cando un colle unha responsabilidade e non a sabe xestionar, eu creo que debe irse a súa casa e darlle paso a outra persona.